Imos seguir baixando no mapa, situámonos agora, que tal Icía, en Fisterra. Aí fíxense vostedes, varias persoas desa localidade onde te atopas Icía quedaron sen luz. Icía, levas por aí toda a mañá, atopacheste a xente bastante afectada, con vagoas incluso, que reseitan ata falar do shock, do impacto que teñen, non Icía? Sí, efectivamente, Rocío, aquí agora tamén o tempo está calmado, parou de chover, tampouco fai moito aire, pero contan os veciños que durante a madrugada se viviron momentos un pouco de preocupación, sobre todo nun grupiño de casas nos que un rego de auga se inundou e botou por fora inundando garaxes, inundando entradas das casas. Por iso, ben dicías ti, non queren nin falar, están moi destrozados, incluso antes choraron con nós porque perderon pois todo o que tiñan metido no garaxe. Aquí vemos como incluso pois o aire, a choiva destrozou esta parte da estrada. Bueno, pois isto realmente seguimos en alerta laranxa, os veciños están preocupados, a ver que pasa. Seguiremos atentos aquí por Fisterra toda a mañá. Grazas, Icía, pois é que digolles unha cousa completamente lóxico, é que imagínense vostedes, Carla, que te atopas na túa casa e que de súpeto entra unha tromba de auga e que quedas sen nada, porque nos garaxes, ademais, adoitamos ter moitas cousas que son aí como unha especie de despensas, e todo desfeito, así nun momento. Por máis que estemos advertidos, porque as alertas xa entraron onte, polo menos no sur de Galicia xa o vento e o mar estaba moi axitado onte á tarde, pero por máis que estemos advertidos, sempre pode haber unha sorpresa, non? Mesmo hoxe esta mañá, cando viña eu ao programa, atopeime con coches atravesados no medio da AP9, moi perigoso. Eu diría que a recomendación é verdadeiramente de rebaixar a velocidade, porque hai xente que non se dá de conta que non se ven os charcos de agua e o aquaplaning é mortal, é absolutamente mortal. Un coche completamente atravesado, pero sin ter chocado con ninguén, simplemente que fixe un aquaplaning e perdeu o control. Eso dá un medo tremendo. Está directamente relacionado co nivel de velocidade que levas. Se vas a unha velocidade máis baixa, podes controlar o vehículo. Bueno, e non che digo nada se te atopas cunha fochanca na estrada, como esa que nos estaban amosando aí en Fisterra, que xa o control do vehículo completo. Na carretera, por suposto, hai que ter moitísimo cuidado sempre, e máis nestes días, non? Pero fundamentalmente o que temos é que acostumarnos todos a facerlle moito caso ao que nos din as autoridades, non? Tomámonos moi a lixeira a veces as activacións de alertas e demais, e detrás de cada alerta hai a posibilidade de que pasen moitísimas cousas. A única maneira de ter un pouco previdos aos povos, a xente, tal, é que todos fagamos absoluto caso e nos tomemos absolutamente en serio que cando chove, cando estes refachos de vento pasan de 100 km por hora, pode pasar calquera cousa nos parques, nas cidades, e temos que ter un cuidado extremo. A máis é que neste caso, onte mesmo falábamos con Meteo Galicia, agora imos a volver a conectar con eles, Santón, clavaron a previsión o que ia suceder, é dicir, estaba previsto que hoxe ia chover, que ia haber bastante vento, de feito tomáronse medidas, por exemplo, a Navira Mar de Ons, en Vigo, a primeira hora, íase suspender nun primeiro momento o tráfico marítimo, logo reabriuse, aunque se modificaron as frecuencias, en fin, está ben, como di Miguel Ángel, que estemos concienciados, que isto non é unha broma. Eso é moi importante, todo o que dixeron eles, pois é perfecto, non? Porque hai que facer así, ten que haber prevención, ten que haber alertas e ten que haber de todo. Pero ben, unha vez dito eso, baixo o meu punto de vista, é moi importante que as institucións, tanto locais como autonómicas, como do Estado, tomen en consideración que estamos ante un cambio, un ciclo novo, con uns problemas novos, e que hai que adaptar as cidades, as vilas e as infraestructuras o que nos pode vir. É dicir, non podemos estar sempre, unha vez que suceda, alertamos, moi ben, pero despois
hai que recuperalo, non, hai que previr, e para iso hai que facer obras de infraestructura, e, por exemplo, todo o que son sumidoiros, hai moitos pueblos, moitas vilas, que non teñen ningún tipo de alcantarillado estructurado para soportar o que ten que vir. Entón, eu penso que aí é onde temos que facer esa prevención. Colocar alcantarillado e despois limpar ese alcantarillado, porque moitas veces, Celina... Pois viñamos dun outubro moi cálido, non? Este é un temporal típico aos que estamos moi acostumados. Si me chama a atención que fai unha temperatura bastante elevada, que estábamos falando antes aquí, pero, bueno, o mundo do mar, por exemplo, está sempre moi pendente deste tipo de previsións, da previsión meteorolóxica, porque que lles impide sair a faenar. Despois, os contenedores que andan máis en alta mar poden perder tamén carga, e, sobre todo, a xente vinculada ao mundo do mar, a xente que... De feito, pasou hai uns meses. Sí, verdad? Exactamente a iso. xente que está en paseos, que se fai fotos, esta movida toda, hai que ter cuidado cos dramáticos selfies. Se di que cada día que a flota de baixura non pode faenar, pérdense entre 80 e 100.000 euros. A media de días que por mal tempo non poden sair está sendo entre 20 e 30, cada vez máis, cada vez máis. Eu creo que tamén a suspensión das actividades ao aire libre en colexios, en parques, en municipios deportivos, foi moi importante tamén, telo presente. Pois se vos parece, 11:58 minutos, case 59, imos volver a conectar con Meteo Galicia, que son os que teñen a chave da información a esta hora. Que tal, Joel? Encantada de saludarte un día máis. Bueno, cal sería a fotografía que teríamos agora mesmo do país en canto ao tempo, Joel? Ola, moi bo día. Pois, hoxe mércores, só notamos nesta pasada madrugada, especialmente nestas primeiras horas da mañá, temos un día moi inestable. Estamos influenciados por unha pequena borrasca neste momento, situada ao noroeste de Galicia, de 990 milibares, que está deixando, pois, sobre todo neste día, nestas horas de mércores, moita precipitación, son precipitacións localmente fortes, mesmo tamén tivemos aparato eléctrico, especialmente nesta madrugada. O vento, tivemos refachos de vento moi fortes nesta madrugada, en zonas altas especialmente, chegaron aos 140-150 km por hora, tamén no litoral, houbo rachas superiores aos 90 km por hora. O vento, a medida que va avanzando o día, vai ir a menos, aún así teremos algún refacho forte, non fará tanto vento como nesta madrugada, pero sí que vamos ter unha xornada de mércores de chuvia. A chuvia seguirá durante todo o día, será localmente forte, tamén virá acompañada de treboadas, por tanto... É dicir, que o panorama de mañá, que creo que temos un mapa por aí, é dicir, mañá a protagonista será a chuvia, Joel. Sí, seguiremos con precipitacións, seguiremos con esa pequena borrasca, se irá a componente oeste, por tanto, mañá irán entrando chubascos de oeste a este, serán por momento de intensidade localmente forte. Mañá sobes, a diferencia de hoxe mércores, é a baixada de temperaturas. Xa non teremos as temperaturas tan suaves, mañá xa con valores en moitas zonas de Galicia poden chegar aos 15 graus, mesmo non descartamos nestas últimas horas do día, especialmente mañá sobes a primeiras horas a unha folerpa de neve en zonas altas. Pois que interesante o que nos conta Joel. A boa noticia, como ben dice, que eses refachos de vento van a ir baixando en intensidade, pero non nos podemos relaxar porque chega a chuvia con forza a Galicia, incluso a neve. Moitas grazas, Joel, seguimos en contacto. Grazas por atender a chamada do termómetro.